Mónica Alonso expón no Museo do Gravado de Artes a súa mostra Macropsia a partir do sábado. O Mugar continúa a celebrar o seu 25 aniversario con arte e cun elevado número de visitas, ademais da súa expansión internacional. O Museo do Gravado de Artes abre as súas portas a unha nova exposición que se inaugura este sábado ás 12:30 da mañá, coa que o centro segue a celebrar o seu 25 aniversario. A artista luguesa e membro da Real Academia Galega de Belas Artes, Mónica Alonso, amosará o seu traballo no Mugart, obras reunidas na mostra titulada Macropsia. Nesta ocasión, pois temos outra muller, apostamos tamén polas artistas mulleres, é unha membro da Real Academia Galega de Belas Artes, é artista plástica, chamase Mónica Alonso, ven de Lugo, e trae unha proposta expositiva en papel, son case todos monotipos ou debuxos, principalmente entre o ano feitos realizados no ano 1993, non? Ainda que hai algún que está feito neste mesmo ano, no ano 2026. O título fala da exposición. Macropsia pode ser unha palabra descoñecida para moitos, pero é un concepto que define e explica a perfección o que é a mostra. É a visión primixenia que temos dende nenos, dende a nosa habitación, non? Onde todo nos parece, as camas, as cadeiras, pois nos parece monumental, é a visión que vai cambiando ao longo do tempo, non? Eso é a macropsia, é un concepto do espacio que explica dun xeito privilexiado esta artista. As súas obras nacen dunha proposta que fixo a propia artista no 1993 a través duns debuxos. A través da súa casa natal, da súa habitación da infancia, da aldea, non? A partir de aí pois foi desenvolvendo todo o que conleva a exposición. A verdade é un arte moderna, singular, que vai dar de que falar. E que de seguro atraerá a numerosos curiosos. O verán está a deixar unha elevada cifra de visitas no Mugart, en liña co crecemento registrado nos últimos anos. Están funcionando moi ben, non só no verán, senón ao longo de todo o ano, non? Pero no verán hai un aumento de visitas, non? E sobre todo cando o tempo pois deixa que se visiten os museos, non? Cando está nublado, cando chove, por exemplo, esta semana pois onte non paramos, desde as 10 da mañá hasta as 3 da tarde houve visitas continuas, hoxe está habendo, estas semanas pois está habendo visitantes tanto de estranxeiros como nacionais, pero de distintas comunidades autónomas, sobre todo Madrid, Valladolid, o País Vasco, Barcelona, estranxeiros, sobre todo franceses e ingleses. Moitas desas persoas achegáronse ao ver os cartéis na estrada ao seu paso pola parroquia, pero outras fixérono por coñecemento do emprazamento do museo. Que chama con anterioridade, estou me referindo a xente sobre todo da provincia de Pontevedra ou Lugo e Ourense, non? Onte tivemos visitantes de Pontevedra, hoxe van a vir outros de Vigo para ver a exposición de Xaime Quesada, e desde logo esa é a temática, bueno, o tema que os leva, non? A xente sorpréndese de que un museo desta categoría, coas obras de arte que ten, non, dentro do mundo da estampa, pois se atope nunha localidade, non? Nunha parroquia, nunha aldea, non? É un museo que podería estar nunha cidade, nunha grande cidade, e ter, pois, moitísimas máis visitas, non? Aquí o interesado polo mundo da estampa, pois, ven adrede, non? Ten visitado o Museo xente de Granada, especialistas en García Lorca, para mirar obras do poeta que hai no Mugart, e sorprende a súa localización. Ata Artes chegan amantes do gravado e da arte en xeral, pero desta parroquia de Ribeira saen tamén coleccións a todo o mundo. En outubro pois vamos a levar as series que xa estiveron en Milán e Roma, os debuxos previos do Guernica que fixo Picasso, e tamén parte da Suite Volar que estiveron, como xa dixen, en Milán e Roma. Agora vámonos a levar en outubro á provincia de Lecce en Italia, a unha sala de exposicións que pertence á Cámara de Comercio de Bari, non? E a partir de aí, pois tamén estamos en negociacións con Corea do Norte para levar tamén outras series. Hai xente que está interesada nas series de Van Dyck, que posiblemente saian para o Museo
do gravado de Santa Marta de Tormes en Salamanca, ou series que poden ir seguramente a outros sitios do mundo. Hai tamén programada unha gran exposición sobre a Divina Comedia de Dalí no Museo do Mar de Galicia de Vigo. Que é unha exposición que vai a rotar, despois vai ir a Madrid e despois vai ir a Roma. Así van xurdindo novas sinerxias entre outros museos. Sabedes que temos os caprichos de Goya e máis os de Dalí en Augsburgo, nos museos de Augsburgo. Na última visita que fixo o director deses museos de Augsburgo, pois seleccionaron obras de Tapies e Miró, que cando veñan de volta aos caprichos, pois sairán para Augsburgo. Aí estamos, dentro do rural, saímos cara ao mundo. Ademais, o propio museo acollerá o 19 de setembro a gala de entrega do Premio Atlante, que dará tamén paso á súa propia exposición.